Aldea do Mato en Allariz volveu converterse esta fin de semana no epicentro da tradición panadeira coa celebración da súa fornada tradicional. Unha cita que reuniu veciños, visitantes e amantes da cultura popular arredor dun dos oficios máis representativos do rural galego. Durante a xornada, o antigo forno comunal recuperou a súa actividade para recrear o proceso tradicional de elaboración do pan. O arrecendo do pan recén cocido enchía as rúas do lugar. Ademais da demostración, a programación completouse con degustacións, música tradicional e actividades pensadas para todos os gustos. A cita contribúe á conservación do patrimonio etnográfico e á dinamización do medio rural e consolídase como un dos eventos máis singulares do calendario festivo da contorna, combinando divulgación, gastronomía e identidade cultural. Máis alá da elaboración do pan, a celebración converteuse nun espazo de encontro interxeracional no que os maiores compartiron os seus coñecementos cos máis novos, garantindo que unha tradición centenaria continúe viva.